Os primeiros pasos na privatización dos servizos sanitarios déronse no ano 91, coa elaboración do Informe Abril, encargado polo PSOE a unha comisión presidida por Fernando Abril Martorell, banqueiro e exprocurador das Cortes no franquismo. As protestas por aquel entón, coroadas por unha folga xeral, fixeron que se descartara de forma oficial, pero as recomendacións que incluía, entre elas, a redución de prestacións, o copago farmacéutico ou a entrada de empresas privadas en servizos sanitarios públicos, marcaron a folla de ruta que se está a seguir dende aquela. O seguinte paso foi no ano 97, co goberno de Aznar. A Lei 1597, aprobada con votos de todos os partidos maioritarios e que permitía abertamente a entrada das entidades privadas na xestión da sanidade. O actual presidente da Xunta, Núñez Feijóo, non é novo no asunto da privatización sanitaria. Durante o goberno de Fraga, nos anos 90, foi secretario xeral de Sanidade e responsable, xunto con Romai Becaría, que desenrolara cargos similares durante o franquismo, do experimento pioneiro das fundacións sanitarias e o Medtec, empresas deficitarias que tiveron que ser rescatadas pola administración do bipartito e pechadas pola actual consellería polo nivel de débeda e numerosas irregularidades na súa xestión. De embargantes, Feijóo non só non renega delas, senón que quere manter ese modelo de xestión para toda a sanidade galega. Mais aínda, pese ás demandas que os grupos da oposición no Parlamento levan facendo dende o mes de abril, aínda non foron acreditados os documentos que poderían mostrar os vínculos económicos entre empresas do narcotraficante Marcial Dorado e o Sergas. O executivo primeiro desmentiu a súa existencia, logo aduciu que se destruíran e finalmente desclasificou unha enorme cantidade de material que, porén, aínda non manifesta claramente se as empresas do narco tiñan ou non participación no Servizo de Saúde Público de Galicia. Nosotros lembramos que en Vigo empezamos a agruparnos e a movernos de unha maneira moi importante xa nos anos 90. Foi en Vigo onde se empezaron a implementar as políticas de privatización encuberta, como son as sociedades anónimas, o caso de Medtec foi moi famoso, e por certo, este tipo de políticas foron implementadas por quen é agora o presidente da Xunta de Galicia. Falar de privatización ou de algunhas cuestións que están fora da xenda legislativa e da política da Consellería. Me lembro que un dos pouquísimos acordos que acabamos foi co Bloque Nacionalista Galego, precisamente para deixar claro que as novas formas de xestión dos servicios dos hospitais non conlevaban en ningún caso ningunha forma de privatización. Desde a volta ao goberno galego do Partido Popular no ano 2009, con Núñez Feijóo a cabeza, dende logo temos en Galiza menos sanidade pública e menos sanidade galega. O Partido Popular está entregando os recursos públicos dos galegos e as galegas, os nosos impostos a, pois, por un lado, a empresa privada e por outro está nunha carreira, decidida, tremendamente decidida, de recentralización política. É dicir, é un capricho e unha forma de privatizar non por aforrar, sino por meter empresas privadas de amigos dentro, pouquiño a pouco, con pequenas cantidades, como en eles, que é un café para un pensionista, pero que moitos pensionistas hoxe en día non se poden tomar ningún café. E esa forma di todo, e este caso di todo, de como se quere fastidiar e facer un negocio a pesar de que se este facendo un dano tremendo a xente que necesita esos servicios sociais. Hai unha decisión clara de desmantelar os sectores públicos en xeral, non? E concretamente o sector da sanidade, non? Trátase de disminuir o gasto público, trátase de que os grandes capitais financeiros teñan cada vez máis ingresos e utilizan absolutamente todas as vías. Agora que non poden facer especulación financiera, pois fan especulacións con servicios públicos, dando concesións a moitísimos anos, de maneira que haxa unha rentabilidade asegurada, ademais porque a administración garantiza o pago desas privatizacións, de maneira que xa se conoce tamén a nivel de Estado, cando esa privatización non enche suficientemente os bolsillos dos grandes investidores financeiros, pois o que se fai é volver outra vez a investir cartos públicos e volveros a sacar outra vez a contratación. Unha das últimas medidas que foi a aprobación do que les chamaron Lei de Garantías Sanitarias, que en teoría
venderon como un xeito de reducir listas de espera foi unha aprobar pola porta de atrás e con unha medida legislativa en teoría de rango menor, como é regular as listas de espera, o que foi a aprobación, darlle rango de lei a que os recursos públicos, de traer recursos públicos, drenar recursos públicos para a sanidade privada. É unha medida ideolóxica. Como estudante de medicina, o que se percibe na facultade é que parece claro que hai un retroceso. Que hai un retroceso na concepción pública da sanidade, que hai unha aposta pola colaboración público-privada, pero moito máis lesiva para a parte pública que para a privada. Desgraciadamente, tanto este goberno como outros gobernos anteriores, tanto a nivel central como aquí en Galicia, utilizan os seus postos para favorecer os seus propios intereses, como pode ser, por exemplo, a adxudicación de un montón de contratos a empresas relacionadas con persoas relacionadas coa administración. O caso de Eulen, da irmán do señor Feijóo, ou como pode ser o feito de que a señora conselleira fora anteriormente un cargo importante dentro dunha empresa privada como Epovisa, e etcétera, etcétera. Temos múltiples mostras, tanto a nivel aquí en Galicia como a nivel central no Estado, da porta xiratoria. Esa é unha maneira de corrupción. Ao chegar o PP ao goberno da Xunta, o primeiro que fixo foi paralizar aquilo que se estaba a facer. A construción do Hospital de Vigo, un hospital moi necesario, unha área das máis pobladas de Galicia, pero que chegou o Partido Popular inmediatamente paralizou ese proxecto para transformalo nunha financiación privada. E aquí non se para nada. E aquí se inician novas obras. Se inician novas obras e se terminarán as que están en marcha. Que en plena crise económica estamos facendo o maior investimento social de España. O maior investimento social de España é o novo Hospital Público Metropolitano de Vigo. Sentirme moi molesto porque un compromiso que había co anterior, digamos, Xunta de Galicia para ampliar o Hospital de Montecelo, non? Que era unha demanda cidadán, unha demanda unánime, non? De todos os movimentos sociales e de prácticamente todos os alcaldes da comarca de Pontevedra, donde se iba a ampliar o hospital, duplicar o número de camas, mellorar, poñer novos servicios. Bueno, ese compromiso estaba xa acordado coa anterior xunta e dunha forma unilateral, pois, a actual xunta do Partido Popular decidiu romper ese compromiso, apostar pola creación dun novo hospital, non? Con xestión, construción privadas. Pero que este non é ese hospital. O hospital que están a facer non é o hospital estratégico para toda a sanitaria que necesitaba a área de Vigo. Este hospital, ademais, nace desde un modelo privatizado. Esa é a primeira obxección. Nace desde un modelo privatizado donde a un consorcio de empresas privadas se lles dá a propiedade de un hospital donde logo vai a estar de aluguer o Sergas. Non vai a ser hospital estratégico punteiro en determinadas actividades, como por exemplo na área do cancro, non vai a ter unha gran área de investigación, como estaba previsto, e agora se está facendo un novo hospital que non sabemos cal é o plan funcional, que algúns xefes de servizos se levan a sorpresa de que os seus servizos se reducen enormemente, incluso presentaron algúns xefes de servicio de dimisión por isto. Vai a ser un hospital que ademais ten que suplir a desaparición do Hospital Xeral, ten que suplir a desaparición do Rebullón, desaparece o CIES, é dicir, desaparece unha serie de centros sanitarios e que ese hospital teña que ter un volumen suficiente para absorber todos esos recursos e resulta que nace xa pequeno. Un hospital, o novo Hospital de Vigo, que sexa 100% público e que, por suposto, podamos ter a posibilidade de acceder a él, posto que os veciños e veciñas do Morrazo, como de outras localidades da área sanitaria de Vigo, estamos adscritos obrigatoriamente a Povisa, que é un hospital privado. Nos consideramos que como cidadáns da área sanitaria e como os usuarios debemos de ter os mesmos dereitos e as posibilidades que teñen o resto dos usuarios da área sanitaria de Vigo, e se non admitimos de ninguna maneira que se nos obrigue a ir a un hospital privado. Para poñer un dato moi significativo, direi que, por exemplo, as listas de espera en Povisa casi triplican a media do resto dos hospitais de Galicia.
aparte de que Povisa non nos dá outros servicios como hospitalización a domicilio, cuidados paliativos. En eso estamos de acordo ca Asociación Galega pola Defensa da Sanidade Pública, coa que colaboramos desde hai 16 anos, eles con nos, e creemos que o máis importante en este momento en Pontevedra, aparte de copagos, prepagos, repagos, é lograr un hospital único, pero público e de financiación pública, donde se poida ejercer unha medicina pública, universal e de calidade. Isto da privatización non é un fenómeno nin galego, nin español, nin solamente europeo. É un fenómeno global, é un acoso global contra os servicios públicos, contra o estado do benestar. E, polo tanto, toda esa información que se xenera no mundo, e os profesionais estamos en contacto cos nosos colegas de outros países, todo eso traelo ao noso país, traer as experiencias do Reino Unido, traer as experiencias dos Estados Unidos, de Hispanoamérica, de outros países do mundo, é fundamental. ¿Descarta usted rotundamente aplicar copago en función de la renta? Sí, yo no voy a hacer el copago. No al copago en sanidad. Es un logro histórico de nuestra nación que no debemos de ninguna de las formas perder. Tenemos una línea roja y la línea roja, desde luego, es la garantía de la sanidad pública universal y gratuita. O sea, usted puede prometer, por ejemplo, que el copago no saldrá adelante, pase lo que pase. Mire, yo lo que le puedo decir es que el copago no figura en el programa electoral del Partido Popular. Que el asunto del copago no se ha abordado ni está en la mesa del Consejo de Ministros. Con el tema del copago sanitario, quiero decirle que ese no es un asunto que esté sobre la mesa. Non son partidario de establecer tasas por prestacións sanitarias. Las comidas del hospital, las duchas o la lavandería son servicios que ofrece la sanidad pública que hoy son gratuitos. ¿Qué pasaría si no lo fueran? Estamos vendo que ahora, recentemente, no comezo do ano 14, vimos como a Xunta e o Goberno de Feijóo en Galiza quere aplicar de primeiro, ser o que mellor fago os deberes cara a Rajoy, un copago aos servicios non urxentes de transporte médico. Se ir en ambulancia, cando non tens un accidente, terías que pagar entre 10, 20 ou 30 euros. Ese tipo de costes que moita xente todavía non percibiu porque non tocou pagar ou non tuvo que desplazarse, está sufrindo xa moita xente. Os enfermos crónicos agora teñen que pagar os medicamentos nos hospitais, cando, neste último caso do transporte en ambulancia non urxente, o mesmo Consello de Estado que preside Romai Becaría, que precisamente non é sospeitoso de ser un defensor da sanidade pública, porque en Galiza creou dúcias de fundacións para privatizala no goberno de Fraga, ahora di que esa tasa de pago de ambulancias non urxentes non vai a resultar ningún aforro para a administración pública. Ademais, chegou a dicir que esos 26 millóns de euros que costaría, por exemplo, en Galiza, sería máis incluso costoso o trámite administrativo de xestionar ese servicio que o aforro para a administración. Temos un exemplo moi claro que é o copago imposto, é dicir, a normativa aprobada polo Goberno Central de que os crónicos hospitalarios teñan que pagar os medicamentos. A inmensa maioría das comunidades autónomas do Estado español non van facer efectiva esa medida, rebeláronse contra ela e o Partido Popular Galego é un dos gobernos que vai a asumir sin ningún tipo de contestación. Pues nosotros que solemos trabajar con personas en exclusión social, pues les ha afectado muchísimo, se ha notado muchísimo cambio, sobre todo a raíz del Real Decreto, algún obstáculo administrativo, y ahora realmente lo que hacemos es que tenemos personas que no tienen sanidad, no pueden acceder por ninguna vía o se lo ponen muy difícil. Co Real Decreto Lei 16/2012, aprobado coa maioría absoluta do PP, eludindo o debate parlamentario, dase paso ao apartheid sanitario. Négase a atención sanitaria universal e recupérase a figura do asegurado. A xente terá dereito á asistencia sanitaria en función da súa cotización á Seguridade Social. Esta medida implica tamén a perda da tarxeta sanitaria se se abandona o país durante máis de 90 días, non necesariamente consecutivos. Dentro do proceso de privatización da sanidade pública, pois hai un grupo que en principio foi excluído por decreto, que serían as persoas inmigrantes en situación de irregularidade administrativa que dan fora do sistema de atención sanitaria. O único que lles queda é
a través de urxencias, ¿no? E pagando. É unha forma de exclusión como eu creo que así na historia reciente non se tiña producido en España, que se eliminara un dereito para un colectivo de forma específica, ¿no? Se ataque ás partes da sociedade, digamos, máis débiles, máis sensibles, ¿no? Todo relacionado ca saúde da muller. De repente se puxeron a atacar os COF, os centros de orientación familiar, suprimiron as unidades móviles que tiñamos para o control do cancro de mama. A pérdida de traballadores no sector público, a pérdida de contratacións ten que ver, como decía antes, co deixar fora do sistema a inmigrantes e a outros colectivos sociais, pero ademais disso ten tamén que ver co incremento, por exemplo, da lista de espera, é dicir, a capacidade de resposta ás necesidades asistenciais está condicionada posiblemente por recortes dos traballadores tamén. Os que quedaron sin tarxeta, os que perderon o dereito en Galicia, cando en setembro de 2012 serían 9.000. E un problema fundamental que nos detectamos é que cando as persoas contactan connosco, as organizacións, pois moitas veces se consigue resolver os problemas, pero non é ese o tema é que a administración ten que ofrecer un servicio do mismo que ese Santiago de Compostela, que en Sarria ou en outros lugares onde ao mellor non hai unha ONG que pueda asesorar a ese inmigrante. Levábamos moitos anos, algúns traballando en estos temas contra a privatización, a veíamos no horizonte o Banco Mundial, o Fondo Monetario Internacional e a Organización Mundial do Comercio tiñan diseñadas políticas para apropiarse dos sistemas sociales, da sanidade pública en concreto. Agora que todo o mundo ve que a privatización é un feito, as dificultades para opoñerse son maiores, non? Pero bueno, as batallas que non se dan están perdidas, non? A actividade da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública de Vigo, que, como comentei, ten xa unha certa historia e ten feito reivindicacións importantes. Hai 25, casi 30 anos polo tema das fundacións, polo tema do MECTEC en Vigo, e todo isto xa tuvera grandes movilizacións, e realmente, cando defende a sanidade pública, que é o que fai, contacta casi sempre ca cidadanía. Nestos últimos anos temos conseguido facer manifestacións de máis de 50.000 persoas na rúa dicindo ao Partido Popular que esta non é o modelo de sanidade que queremos. Antes che falaba das cousas máis preocupantes e peores, non, de toda esta guerra, e agora che vou falar das mellores. Entre as mellores está esa plataforma donde toda a cidadanía galega, e digo todas, xóvenes, vellos, asociacións vecinais, profesionais, sindicatos, movimientos migratorios, o sea, asociacións que traballan ca migración, toda esta xente se xuntou baixo o mesmo paraguas que a defensa da sanidade pública. Hemos sido capaces de pôr en la senda política de todos os partidos e do Parlamento o problema da privatización do sistema sanitario. Partimos da necesidade de unha gran alianza entre os cidadáns e usuarios do sistema sanitario público e os profesionais da sanidade, os traballadores sanitarios, médicos, enfermeiras e outros traballadores que están a sufrir os problemas da privatización e do desmantelamiento do sistema sanitario público que está levando a cabo a política neoliberal do goberno da Xunta de Galicia. Penso que esa alianza estratégica permitiu que a cidadanía sí que vira como un problema o que está a pasar ca sanidade. Diante desa visión como un problema e o chamamento da Plataforma de Vigo integrada en só sanidade pública, pois pensamos que iso foi un elemento importante para que houbera esa gran concienciación social. E, por exemplo, fixemos un acto aquí en Pontevedra onde estamos,
que se titulaba Aperta Hospital e que consistiu en que a cidadanía con batas blancas acudise ao hospital provincial e rodease, dándolle unha aperta simbólica, expresando o seu sentimento de querencia e de defensa desa sanidade. Ese acto foi un éxito, foi en mediados de 2013, e recentemente, a finais de 2013 tamén, o 10 de decembro, unha manifestación para min histórica que congregou a varios miles de personas, máis de 7.000 persoas en Pontevedra. E a convocatoria, eu creo que foi un éxito rotundo, foi sin duda, desde o meu punto de vista, a maior folga convocada. Eu creo que desde a transición para aquí con seguridade a folga máis importante en cuanto a participación dos traballadores, en cuanto a participación da sociedade. Foi unha folga bastante masiva entre o colectivo profesional, que estivera ausente en outras convocatorias anteriores. Cales son as razones? Pois fundamentalmente eu creo que dúas. Unha delas é a percepción total e absoluta de que a sanidade pública está sendo agredida de unha maneira que pon en peligro a súa propia estabilidade profesional, o fenómeno de potenciación que supón o movimento das mareas blancas en Madrid, que nos anima moito, porque durante moitos anos a defensa da sanidade pública en Galicia estuvo fundamentalmente focalizada en Vigo, sentíamonos un pouco solos en un contexto no que nosotros veíamos algúns problemas que parecía que en outros sitios non se veían. Porque eu personalmente vía con bastante preocupación como en moitas das protestas destes últimos anos aquí en Galicia, dende que comezou a crise na súa vertente social, como os mozos estaban desaparecidos. Eu son bastante optimista na cuestión da sanidade porque creo que conseguimos reverter esa situación. Na plataforma están integradas todos os movimentos sociais, sensibles, que defenden unha sociedade máis xusta, máis solidaria, e iso pasa por ter uns sistemas públicos potentes e que atendan a todo o mundo en igualdade de condicións independentemente das posibilidades económicas que teñan. Nós creemos que o sistema do Estado, o sistema público da sanidade do Estado e de Galicia, non? É un avance importante, é unha conquista ao longo de moitos anos, en fin, da xente traballadora, da xente do común, de alguma maneira, e, polo tanto, estamos moi orgullosos del, e creemos que é unha conquista que non podemos perder, non? Que el derecho a salud sea universal y equitativo. Y eso solo se puede conseguir teniendo una buena sanidad pública que llegue a todo el mundo y que sea de calidad. Creemos que una vez que se ha quitado con el Real Decreto la universalidad y la equidad, ya simplemente es donde pones el límite. Ya se has excluido una parte de la población, luego se excluirán otros, o se están excluyendo, y luego otros, y es simplemente donde pones la barrera. Entonces creemos muy importante que tanto nosotros como todas las asociaciones, como toda la sociedad, defienda la sanidad pública.